O senador Manuel Ruiz defende a necesidade de que o goberno impulse axudas para que os profesionais do mar non se vexan tan afectados polo incremento do prezo do combustible. O inicio da guerra en Irán veu acompañado dun incremento notable no prezo do combustible logo do peche do Estreito de Hormuz. Toda a sociedade sofre o encarecemento da gasolina e do diésel e os profesionais dos sectores como pesqueiro afrontan directamente estes gastos no seu oficio. Por iso, o senador popular Manuel Ruiz defende a necesidade de contar cunha liña de axudas específicas para os mariñeiros con bonificacións ao combustible. Sorprende que o Partido Socialista unha vez máis non apoie medidas que ao final son demandadas non polo Partido Popular, sino que son as demandadas polo que escoitamos do sector e da flota. Estes mesmos días veíamos como outros países como Francia teñen unha axuda maior, veíamos como a media dos gastos do noso sector aumentaron entre os 1.000 e 1.300 euros, como artes como a do cerco que pescan máis cerca que outras como pode ser o arrastre, cada día lle salen 500 a 1.000 euros máis e mentras tanto vemos que non se articula outra medida que o que son 20 céntimos que ademais se cobrarán a posteriori, non? Defende que se aposte por unhas medidas máis flexibles cunha maior axuda á flota pesqueira. E como decíamos, que os fondos europeos permitan o incrementar axudas de todo tipo á flota, como se fixo, por exemplo, ca guerra de Ucrania e como creemos que en estos momentos son máis que necesarias, non? O sector está pasando mal e o que necesita, lóxicamente, é esa axuda do goberno que se dá en outras áreas económicas e parece que a área o noso mar sempre é a última e máis olvidada, non? Xa que sinala que nos últimos tempos os profesionais están a poñer cartos do seu peto para poder ir a traballar. Adiantar, ver como cada vez que salen se incrementa, mentras as axudas son de 20 céntimos, a subida ronda entre os 50 e os 70 e, polo tanto, cada día que salen ao mar é unha proeza con maiores costes e o que estamos a pedir é que este goberno, que precisamente por esta crisis enerxética está incluso recaudando máis e tardou en facer efectivas as axudas, que de algunha forma recompense a pesca. Unha vez máis, nos encontramos que o único grupo que votou en contra, como decía, é o Grupo Socialista, non? Entonces, eu non sei realmente se é que van por enriba das augas ou simplemente non queren o apoio dos demais grupos do Senado. Ruiz asegurou que se trata dunha iniciativa que nace do diálogo co sector, polo que unha necesidade que teñen os profesionais. Precisamente o que máis me chama a atención normalmente da resposta do señor ministro ás nosas inquedanzas, ben en interpelacións ou preguntas, é que me di, é que o que usted me di non é o que me di do sector. O sector lle di exactamente o mismo que lle decimos nós, o que parece é que non querer escoitar nin a un nin a outros, non? Porque eu lle podo decir que o 100% das iniciativas que levei son iniciativas que conoce o sector, que se consensúan co sector e moitas delas nacen do propio sector. O señor ministro o que lle digo é que o que ten é que visitar máis as lonxas, os portos e non tanto a conversación de moqueta que seguramente desvirtúan un pouco o que o señor ministro deberá ter na cabeza. Ademais, o popular afirmou que é desmoralizador que cada vez que o Senado aprobe unha moción o goberno non a leve á práctica. Co cual teñen en moi pouca consideración o que é a voz da soberanía nacional que ao final está nas maiorías que representa o Senado, non?